Listo ya. Bueno, parabéns, señor conselleiro. É vostede o primeiro conselleiro que quere falar de Galicia e non de Andalucía ou Venezuela. A min congratúlame bastante que sexa así. O problema é que temos que falar tamén do Estado e das normas do Estado, non só porque o Partido Popular goberna no Goberno Central e tamén aquí, non só porque as leis sexan de aplicación tamén en Galicia, senón porque ademais o goberno do señor Feijóo foi o alumno aventallado na aplicación desas normas e eses recortes. E falaba eu, por exemplo, do asunto da prestación farmacéutica, que é, vamos, unha medida fantástica súa. Primeiro retiran fármacos da carteira sanitaria, nos instalan un repago en persoas que non tiñan que pagar ese tanto por cen que estaban que agora se abona, 50%, na maior parte das rendas, e agora nos trasladan unhas axudas sociais para paliar os seus propios recortes. Bueno, a verdade é que parece de chiste. Primeiro nos retiran os dereitos e logo nos poñen un parche. O que teñen vostedes é que reclamar o Goberno Central que devolte a universalidade e, obviamente, que remate co repagos en materia farmacéutica e, obviamente, que volte a incluir eses fármacos saídos do catálogo. Non sei de onde sacou, ademais, eses datos ficticios de incremento orzamentario no global. A lo menos a señora Rodríguez foi un pouco máis realista e nos deu pois, o dato en termos nominais neste 2016. Creo que falou de 98 millóns de euros. O problema é que dende o primeiro goberno do señor Feijóo, dende o ano 2009, o recorte, o falaba tamén a voceira do PSDG, o recorte en termos nominais en canto a toda a materia social, pois está en torno a 700 millóns de euros. En termos nominais, 641 millóns de euros, que en termos reais son moitos máis, o temos falado aquí noutras ocasións, e ademais todos os compromisos de pago que lastran, entre outras, a Consellería de Sanidade, pero tamén a outras consellerías. E, polo tanto, obviamente, que vostedes poñan agora un pequeno parche, porque ademais, si estamos en época electoral, non vai suplir todos os recortes que vostedes practicaron durante todos estes anos. Precisamente, a Risga non entrado, dixo vostede ao principio, nesa nova axenda social. Sin embargo, vostedes a utilizaron nesta intervención ou nesta comparecencia, entendo que porque non tiñan de outra cousa que falar. Pero se vostede fala da Risga e di vostede que se pagan ou se axudican máis de 10.000 Risgas, me gustaría saber cantas máis, que nos diga a cifra exacta, por favor, que son como moito 13.000. ¿Sabe vostede cantas persoas hai sen prestación en Galicia? Máis de 162.000 persoas, sen ningún tipo de prestación. Obviamente, isto non suple. E, obviamente, vostedes tiveron que incrementar as partidas arricadas, a renda de integración social e a alguna outra axuda, porque vostedes as detraeron das partidas de promoción do emprego, as detraeron das partidas para crear emprego, e vostedes aplicaron as normas que reducían a calidade do emprego e os salarios. Claro que hai moitas persoas que si teñen un salario son pobres, un 13%, dicía unha primeira intervención. Así estamos, pero isto non viu do CEO, viu porque vostedes aplicaron unhas restriccións orzamentarias e unha serie de normativas que foron voluntarias e optativas. E, obviamente, cando nos veñen a a trasladar que somos moi cumplidores co déficit e gracias a eso imos poder investir en política de cada infancia, bueno, é pouco menos que un chiste. Primeiro nos aplican os recortes e logo nos din que son moi dadivosos e que van a investir parte do que recortaron en suplir as carencias que teñen os nenos e as nenas. A realidade é que, a pesar de todo iso, xa dixen eu na anterior intervención, temos unha débeda disparada dende que chegou o señor Feijóo. Tamén no Goberno Central, o coñecíamos a pasada semana, ese incremento. Pero aquí tamén, e desgraciadamente, ese incremento da débeda non serviu para aumentar os servizos sociais, os servizos públicos. Todo o contrario, todo o contrario. Queren vostedes falar de pobreza infantil? Por que vostedes votan en contra continuamente de a gratuidade dos libros de texto,
da gratuidade do transporte escolar, da gratuidade dos comedores escolares, porque continuamente vostedes votan en contra deso e despois establecen axudas. É dicir, ou falamos durante toda a legislatura, estamos nunha política de axudas, de bonos, cando paralelamente nos recortan directamente nos orzamentos, as políticas da Consellería de Sanidade, na de políticas sociais, etcétera, etcétera, na de emprego, o que teñen vostedes que incrementar os ingresos e aplicar realmente pois, unha redistribución digamos, da riqueza e facer uns orzamentos como debido, non recortarnos os orzamentos, endebedarse para pagar cada vez máis créditos e máis compromisos de pago e paralelamente aínda por enriba para aplicar unha política de axudas. Non me contestou, e remato xa porque non teño tempo, non me contestou as preguntas que lle fixen de por que vostedes recortaron as condicións de acceso para esas axudas a autonomía persoal no fogar, porque agora prácticamente non as pode vamos, acceder ninguén, porque son incompatibles con outro tipo de axudas. Por lo tanto, repito, traslado o mesmo que na anterior intervención, estos son simplemente parches, anuncios dunha campaña electoral que obviamente non suplen todos os recortes que vostedes practicaron en políticas sociais. Si fan a división, e o dixen na anterior intervención, do orzamento que é dedicado ao bono alugueiro, o ticket enerxético, etcétera, etcétera, entre o número de o total e a cantidade de cada axuda, dan simplemente para uns centos de persoas. Obviamente, eso non é unha política que vai a suplir a enorme pobreza que afecta a máis de 672.000 persoas no noso país. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla.